28 de abril de 1963, a Real Academia Galega resolveu, por unanimidade, aprobar a proposta dos académicos de número Manuel Gómez Román, Francisco Fernández del Riego e Xesús Ferro Couselo, declarar Día das Letras Galegas o 17 de maio de cada ano, coincidindo co centenario da publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro. Foi Rosalía de Castro a primeira homenaxeada, a que continuarían desde esa data e sen interrupción outras moitas figuras enlleiras da nosa cultura. Con Carlos Casares son xa 58 os persoeiros das nosas letras os protagonistas dos numerosos actos que se desenvolven en Galicia no labor de coñecer, honrar e difundir a súa memoria e a súa obra. Pois eu creo que segue tendo un carácter reivindicativo, pero ao mesmo tempo, bueno, pois tamén un carácter de certa normalidade, non? Na medida en que desde aquel primeiro Día das Letras Galegas, eu ainda non teño tantos anos como don Xosé, pero participei xa na celebración do primeiro Día das Letras Galegas, que foi, polo menos aquí en Santiago, no Salón Artesanal de Fonseca, no que participamos con Carballo Calero, que entón era profesor de literatura aquí na Universidade, Salvador García Bodaño, Arcadio López Casanova, Xoana Torres e máis eu. Aquilo non foi o Día das Letras Galegas, foi a Hora das Letras Galegas. Foi unha hora. Unha hora, con 20 ou 30 persoas entre o público, pouco máis, e algúns actos máis de toda Galicia, pero non moitos máis. Por eso digo que ora que xa temos non o Día das Letras Galegas, senón o mes das Letras Galegas, incluso a veces o ano das Letras Galegas, xa ten certo carácter de normalidade, bueno, dentro do que cabe, non? O sea, perdeu contido reivindicativo na medida en que, de certa maneira, o país tamén se foi normalizando un pouco máis. Carlos Casares Mouriño nace en Ourense o 24 de agosto de 1941, pero aos 4 anos marchou para Xinzo de Limia, onde o seu pai, Francisco de Casares, traballa de mestre. O futuro escritor vive nun ambiente entre Aldeán e Vilego, un mundo que recordaría sempre con gran viveza e que reaparecerá unha e outra vez na súa obra literaria. Ingresou no Seminario de Ourense no ano 1952. Alí publicou un periódico chamado El Averno, do que era director e único redactor. Fora do seminario, Carlos presentouse a un concurso provincial de relatos breves e ganouno. Arturo Lezcano levouno daquela a coñecer a Vicente Risco, que formara parte do xurado e que eloxiou vivamente os seus escritos. Foi o principio dunha breve pero intensa amizade cultivada día a día na tertulia do Café Parque, no Miño ou no Voltaire, xunto con outros escritores e artistas. Os anos 60 comenzan coa marcha de Ourense a Compostela, onde entra rapidamente en contacto co grupo de estudiantes galeguistas nucleados en torno a Ramón Piñeiro. Físicamente, que era a que veíamos ali antes no reportaxe, sí, non? Era esa que apareceu aí, por ver foi unha delas, eu creo que houve varias. Home, supoño que sí, claro. Pero era esa, unha camilla que estaba ali no despacho, arrimada a unha parede, era o seu lugar de traballo, non sabías a onde recibía a xente, logo convertiuse nun mito,
Eu recordo unha vez que estábamos ali na casa, chegou a muller de Benxamín con Benxamín, e quedou así, este é esa camilla, así como se fora un obxecto de veneración, é dicir, era xa toda unha mitoloxía, positiva e negativa, é dicir, os que pasaban por ali e que a coñecían, pois salían moi contentos, e os que non a coñecían máis que desde fora tiñan a visión de que aquilo era unha especie de centro tenebroso, de decisións oscuras, que nunca foi, por suposto. Tiña moi boa relación con Piñeiro. E Piñeiro tiña que estar na célebre reunión da calle do Segre Madrid, onde quedou toda a oposición, onde tuveron a Felipe González, non a don Joaquín Ruiz Jiménez, porque esperaron a que saíra para facer a detención, pero a Dionisio Ridruejo, por exemplo, toda aquela xente. Eso, en esa reunión tiña que estar Piñeiro. Aquel mantivo a actividade da clandestinidade hasta a morte de Franco. E ao mesmo tempo, bueno, pois o labor ao frente de Galaxia. Por tanto, foron simultáneos os dous. É dicir, ele nunca abandonou a política na clandestinidade, non? Publica en 1967 Vento Ferido, un libro de relatos xuvenis. Un ano máis tarde gaña o primeiro concurso de relatos convocados pola Asociación Cultural O Facho, con A Galiña Azul, un conto para nenos que reflicte moi ben o espírito comprometido e libertario dunha época negadora de convencións e uniformismo. Escribe tamén a novela Camión 3, que aborda a temática da migración de maneira voluntariamente alonxada do realismo social dominante na produción novelesca daquel tempo. Por mor dun conflicto no Colexio de Viana do Bolo, Casares é despedido e inhabilitado para impartir a docencia en todo o territorio galego. Casares ten que marchar a Bilbao. Curiosamente, hoxe aquel colexio de Viana do Bolo chamase Instituto Carlos Casares. En 1971, Casares casa con Cristina Berg e afiánzase como escritor coa publicación de títulos como Os laranxas máis laranxas de todas as laranxas, Xoguetes para un tempo prohibido ou Escuros soños de Clio, ademais da exitosa traducción ao galego de O Principiño e da edición crítica da obra completa de Curros Enrique. Co cheiro quente dos corpos deixaba paso o ambientador con recendo a rosas que ia baixando desde o corredor do piso alto, mentras nas escaleiras de saída un camareiro convencía con dificultade a dous borrachos que xa se cambiaran a chaqueta do smoking e os zapatos e querían cambiar aínda os pantalóns tamén. Entón un deles berrou: "Me cago en el as de oros e nos huevos del rei de Portugal", e foi Ricardo Romero a dicirlle que por favor, que aínda quedaban señoras na sala. Mara ría e logo, botando o corpo para atrás, xirou o taburete de repente e pediu outro gin tonic, por favor. Pero o barman xa saltara a axudar ao compañeiro que acababa de recibir un puñetazo na boca e comprobaba asustado que dos labios lle saía unha fontiña de sangue. De fondo da pista empezaron a pedir que lo remate, e mentras Ricardo Romero facía xestos de calma, señores, compórtense como caballeros, sen que ninguén lle prestase atención, dende a porta dos servicios chegou unha voz ronca que se infiltrou por entre os ruidos das sillas, por debaixo dos berros, sobre o derradeiro compás da música, para quedar soiña un instante colgada no aire. "Caballero, tía, a burra que te pariu". En 1976 recibe o Premio da Crítica Española por Xoguetes para un tempo prohibido. En 1977 ingresa na Real Academia Galega. Remata a década publicando Ilustrísima, novela moi coñecida e popular. Casares convértese nunha referencia importante para a política e a cultura da oposición en Galicia, sempre entre as filas do galeguismo autonomista liderado por Ramón Piñeiro e nucleado en torno a Galaxia, editorial a cuxos traballos se vincula cada vez máis estreitamente. No ano 1982, Casares é elexido deputado ao Parlamento de Galicia pola circunscripción electoral de Ourense. Presentouse ás eleccións como galeguista independente nas listas do PSDG-PSOE.
O espírito de consenso ao que tanto contribuíron os deputados galeguistas deu froito como aprobación por unanimidade da Lei de Normalización Lingüística, en cuxos debates e redacción xogou Casares un importante papel. No ano 1985, Piñeiro decide propoñer a Casares como director de Editorial Galaxia, cargo que desempeñará ata a súa morte procedendo a unha fonda e modernizadora reestruturación da emblemática editorial. A principios da década dos 80 publica as biografías de Vicente Risco e Otero Pedrallo, así como un saboroso libro de conversas con Ángel Fole, e non volverá á creación novelística ata 1987, ano no que aparece Os mortos daquel verano. En 1992 empezou a publicar diariamente en La Voz de Galicia, a súa columna A Marxe. O éxito sorprendeu a Casares e ao propio periódico. Nunca antes unha columna escrita en galego chegara a aparecer entre as máis lidas e preferidas polos lectores. Continúa escribindo biografías como as de Ramón Piñeiro, Ángel Fole e Martín Sarmiento, e tamén abundantes títulos dedicados aos rapaces, pero céntrase sobre todo en dúas novelas de gran ambición literaria: Deus sentado nun sillón azul, 1996, e O sol do verán, 2002, que serían suficientes para consideralo como un dos grandes da historia das letras galegas. En 1998, Un país de palabras referenta a súa rara calidade de ensaiista narrador. Casares, sempre sen presas, sobre todo cando se trataba de sentar alrededor dunha mesa ou nunha terraza de verán a falar cos amigos, é capaz de encaixar a súa vocación literaria e o seu gusto pola vida cos traballos institucionais para os que é cada vez máis solicitado. Ademais de dirixir Galaxia e a revista Grial, preside o PEN, Club de Galicia e o Consello da Cultura Galega. Participa activamente na vida da Real Academia Galega, imparte conferencias, escribe prólogos, visita colexios e institutos, presenta libros e asiste a innumerables actos oficiais. O día anterior á súa morte entregou en Galaxia a versión definitiva de O sol do verán. Os que estiveron con el no hospital contan que, minutos antes de morrer, bromeou e mesmo botou algunha risa. Era 9 de marzo de 2002 pola mañá. Que o marco legal existe, bueno, todas as circunstancias, ensino, etc. Eu creo que agora depende da sociedade galega, é dicir, os galegos teñen aí unha lei que lles permite utilizar o galego en calquera circunstancia, en calquera situación. Os galegos poden estudiar a súa lingua en todos os niveles escolares, poden a falar en calquera medio. Eu non sei xa que máis se pode facer, é dicir, depende de que esta sociedade se quera suicidar, verdad? Desde o punto de vista lingüístico, que quera perder a súa lingua definitivamente ou que a quera salvar. Non se pode poñer un fusil detrás da xente para que fale unha lingua. O que non había era nin o marco legal, nin medios de tipo institucional. Eso hai, non. Por lo tanto, o problema está depositado na propia responsabilidade da sociedade galega. Os galegos terán que decidir, eles, que é o que queren facer, que tipo de sociedade queren, se queren recuperar o galego masivamente, se queren que desapareza. Eu creo que aí está situado o problema.